O PP tan só contou co apoio da concelleira non adscrita Lola Elorduy na súa proposta de recuperar a festividade da patroa en sustitución do martes de Entroido. Os votos en contra de BNG, Ciudadanos e PDR e dous edís do PSOE xunto coas abstencións dun concelleiro socialista e un edil non adscrito impediron sacar adiante esta modificación, polo que o día da Dorna e o martes de Entroido seguirán sendo festivos en 2018, mentres que Santa Uxía será laborable. A polémica en torno á designación de festivos locais non é nova, posto que hai 2 anos decidiu sustituirse a patroa polo Día da Dorna. Agora o PP tentaba recuperar o 12 de setembro, en lugar do martes de Entroido, algo que non caeu ben entre a oposición nin tampouco entre o sector empresarial do municipio. Dende a patronal local emitiron un comunicado solicitando que se teña en conta a opinión dos profesionais á hora de designar os festivos locais e, unha vez aprobados, gocen dunha certa permanencia e non sometelos a cambios continuos que dificultan a programación da actividade económica e social. No transcurso da sesión plenaria, que se prolongou ata pasadas as 11 da noite, procedeuse tamén á aprobación da conta xeral do pasado exercicio, así como da nova ordenanza reguladora das licenzas urbanísticas.